Nós empezamos aí 1 ano e medio como cooperativa xuvenil e este ano cambiamos a cooperativa ordinaria a través do programa Consolida Máis coa axuda de Espazo COP. Deronnos pautas para mellorar a xestión da cooperativa e acceder a algunhas axudas, ademais de formarnos, sentimos que somos parte dun cambio social. Puidemos actualizar a área societaria, renovando os cargos e os órganos de goberno da cooperativa e a maiores acompañáronos na captación de axudas para invertir en nova maquinaria necesaria para estar á última nos servizos que prestamos.